aniversario do fundimento do barco Sempre, que me acabo de enterar que non é un barco escola, que é un barco de guerra. Me acabo de enterar ahora. Bueno, pois por desgracia na Costa da Morte estes temporales nos deron un nombre, pois, por desgracia casi merecido, non? Porque aínda onte ou antonte fallecido dous mariñeiros dos homes de mar tamén, por desgracia, con temporales. Simplemente este día temos que recordar tamén para conmemorar os mortos de toda a Costa da Morte no mar. Bueno, pues agradecer outra vez de novo, pues, esta conmemoración, sabes, tenemos que a tua disposición para Moitas gracias. Eu quería decir que, en primer lugar, darlle a benvenida ao alcalde, á diputada Marisol Soneira, ao exalcalde Bautista Santos, á concellera de Servicios Sociais Mari Carmen, que fixo moito traballo, os demais concelleiros, e veciños, coro e violinista, por estar hoxe aquí. Hoxe estamos conmemorando unha efemérides luctuosa, pero que no corazón da xente de Camariñas sempre está aquí presente. Nós levamos algúns anos vindo aquí un grupo cativo de xente, espero que o próximo ano veñades os mesmos, polo menos, reiterar as gracias a Alonso, que desde o primer momento que me puxen con el falando deste tema, prestouse a facer todo o que lle pidésemos e incluso algunha cousa máis. Por lo tanto, gracias, alcalde. Voulle dar a palabra a Juan Campos, que é o escritor que fixo un gran libro acerca do Serpen, e vai nos ler algo. Un foco. Sí, no, aquí veo. Ricardo, Ricardo, tamén hai un foco. A ver, todo. Quiero agradecer al señor alcalde, al coro, a José Manuel Pato y a todas las demás personas que se han atrevido a desafiar el tiempo frío, la hora y lo inhóspito del lugar, su presencia aquí para recordar a todos los náufragos de esta costa. Al oeste podemos adivinar la luz del faro que tantos barcos no llegaron a ver, el que llamó el poeta Pondal el hórrido villano y Camilo José Cela el cabo wagneriano. Hace 120 años naufragó a esta misma hora un buque de guerra británico, el Serpent, a pocos metros de nosotros. De los 176 hombres de su dotación, solo sobrevivieron tres: Gould, Burton y Luxon. Rosalía de Castro escribió que nadie canta su valor ni cuenta los últimos momentos de los náufragos, los más horribles y llenos de desesperación que existen en la tierra. Pero en el caso del Serpent podemos rememorar ese horror en las palabras de uno de ellos, Burton, que escribió: "Muchos de nosotros empezamos a acordarnos de seres queridos en casa y a rezar por ellos y por nosotros también. Trepamos por la arboladura cuando el capitán dio la orden y allí permanecimos esperando nuestro destino. Los náufragos nos empujan a hacernos ante ellos esas eternas preguntas que el ser humano se hace sobre su propia existencia. ¿Quiénes eran? ¿De dónde venían? ¿A dónde iban?". Y como Mendiño, el trovador gallego medieval, dejan en la frontera del viento y el océano el testimonio de su radical desamparo. "E cercáronme as ondas que grandes son, non hei barqueiro nen remador". Escuchemos la misteriosa canción de la mar y el viento como homenaje a su tragedia. A continuación, Iria, perdón, Antía Meixeiras, a violinista, vai facer unha interpretación de, titúlase Tais a obra, de Mesenet. Prego vos silencio porque realmente é unha peza maravillosa.